O plan revitaliza da Deputación de Pontevedra está a promover a compostaxe na provincia, pero non se preocupen se non saben do que estamos a falarlles, porque xa lo explicamos de seguido. Que é a compostaxe? Pois é a maneira na que os refugallos orgánicos que se xeran nas vivendas tales como restos de comida cociñada ou non, se converten nun fertilizante natural. Técnicamente, o proceso de compostaxe é algo moi simple e moi natural, o sea, que a xente se quite da cabeza que é algo científico. Bueno, ten as súas partes que hai que controlar, pero evidentemente non é algo que se inventara de onde para hoxe. É un proceso que se ven sacando da natureza, a compostaxe é a degradación da materia orgánica, se convierte nun abono ou nun compost que pode utilizarse para nutricir as plantas a posteriori. O sea, é un proceso que no que hai degradación, a medida na que interveñen bacterias, fungos, e que a medida de un par de etapas conseguimos un producto que ao final, a partir dun residuo, temos un recurso que podemos utilizar localmente. Os centros de compostaxe comunitaria pertencentes ao Plan Revitalizada Deputación de Pontevedra están asignados aos mestres composteiros, que son o persoal técnico formado e especializado na materia e que se encargan de velar pola correcta utilización e vixiar de que o proceso se cumpra correctamente. Encárgase de, primeiro, formar os participantes no proceso. Os veciños que queren aportar, pois informamos de como se teñen que facer os aportes, que tipo de residuos se poden aportar, como se teñen que aportar, que como tamén poden vir despois a buscar o compost e todo eso. Despois, atender aos centros de compostaxe, ver que o proceso está facéndose correctamente, que os aportes que se fixeron son correctos, que non foi nada que non poda ir dentro do composteiro, controlar os parámetros de compostaxe, temperatura, humidade, todo o proceso desde o inicio ata o final, e tamén dar un pouco a coñecer un pouco o que é o plan que ten a Deputación dentro de cada un dos concellos. A transformación pode levarse a cabo en composteiros individuais ou en centros de compostaxe comunitarias sen ningún tipo de gasto de mantemento. Non exixen máis que a responsabilidade de separar os refugallos e seguir uns breves pasos para que o proceso culmine sen incidencias. Este centro de compostaxe ten tres módulos en cada unha das súas líneas. Temos un módulo aberto sempre, en cada unha das líneas, alternativamente, no que se fan os aportes dos veciños. O veciño trae os residuos da súa casa, deposítaos dentro e cubres co estruturante, que son os residuos de poda triturados. Unha vez que se fai eso, nos vimos todos os días a facer remexidos, a controlar que este ben o aporte, que a temperatura sean idóneas para conseguir unha higienización correcta do material que se aporta, e facer eso, control de aporte e de como se vai enchendo, non? Todo ese proceso na primeira fase acabaría máis ou menos cando se enche o módulo. Máis ou menos calculamos que sobre un 90% para facer ben despois os trasvases ás seguintes fases. No segundo módulo sería un período de maduración aproximadamente de un mes, no que xa o material xa estaría máis degradado, xa evolucionaría e xa non tería xa ni chequera o cheiro da primeira fase, vale? Eso é unha cosa que a xente se sorprende bastante, porque como pasa de aquí un mes despois a ter algo completamente aséptico, digamos. Entonces aquí pasaría tamén outro mes, despois de facer outras bases da primeira unidade a segunda. Aquí tamén se remexería e se aportaría humidade, porque aquí ainda sigue conservando temperatura, chegando casi a 60 grados nos primeiros días despois de outras bases. E unha vez que xa vamos degradando esa materia e temos un período de maduración aquí, cando queremos, pasamos á seguinte fase, que sería aquí a maduración 2, digamos. Dende o momento no que un cidadán valeira os seus restos de vexetais, carne ou peixe cociñados ou non no compostador, ata que estes se converten en compost, poden pasar arredor duns 100 días. Depois da segunda fase pasaríamos xa ao terceiro módulo. O terceiro módulo pasaríase máis ou menos tamén outro mes, entre mes, mes e pouco, mes e 10 días aproximadamente, porque é un período aproximadamente de maduración desde o primeiro módulo ata o último, en 100 días teríamos un compost bastante estable, en fase 3, ou fase 4 ou fase 5, case. Entón, esa maduración xa sería final, antes de proceder ao que sería o cribado e o reparto do compost. Aquí o material perde máis humidade, xa estaría traballando outro tipo de microorganismos, concretamente fungos, máis que bacterias, e acabaríamos de madurar o compost definitivamente. O lixo diario que se xera nunha casa contén máis dun 50% de materia orgánica que pode ser reciclada e retornada á terra en forma de humus para os cultivos. Para que se fagan unha idea, de cada 100 kilos de refugallos orgánicos obtéñense de entre 10 e 10 kilos de compost.